Vou Que? abrir un melón. Vos cando levades a gaita no pantalón, levadela pejada arriba ou Hostia, cara vamos abaixo? la Eu de esos rollos que meto na mochila. A gaita está feita para levala colgando, desgraciados. Como levades pejada arriba? A ver, tamén tens que ter en conta É que como- o tamaño da gaita No, influe, no, no, canto máis grande. Pero algunha non colga. Aí está. Boa esa. Mas algunha está armada sempre, está en posición de ataque. É como se fora un cañón dun barco, amigo. Nada, Tremendo amigo. pirata, Jack Sparrow. A mí non me vender eso de levar a gaita pejada arriba. Sabes a quen lle podrías preguntar eso, David? A Makelele. Eu levo no ombro como un loro. É que ti tamén abriches un melón, abriches. Os huevos fora, a gaita dentro. É como ir andando cos brazos levantados pola calle. Están feitos para ir para baixo. Non ten sentido, tío. Me encantan os símiles que faz, David. E nótese que eres un sabio. Que atraganto. Debe ser que Depende se de meteu que- unha pirola na boca.